Buenas noches a todos los que están en su casa en este momento y, por supuesto, al querido público que esta noche nos acompaña de Melide, de Castro Verde, de Corgo. ¡Que se sinta ese público! ¡Bravo! Porque coñeceremos moitas cousas esta noite, verdad? Sí. Pois sí, esta noite coñeceremos a primeira muller española que faenou en augas de Marrocos, ademais de ser outras moitas cousas. E ademais virá ao noso plato un home que despois de moitos anos pospoñendo, por fin está a piques de cumprir o seu soño. E ti, Pili? Pois eu traio o mellor peiteador español, que é... Galego. Home, non podía ser. Temos unha reportaxe sobre unha carreira de calvos que fai un meu curmán, Fernando Freire. Claro que sí. Esa reportaxe maravillosa que fai Fernando Freire, o curmán de mi querido Freire. Vamos, aquí está todo en familia, unha auténtica estrela esta noite. Pois tamén subiremos a nube a unha das poucas mulleres que casan en Galicia. Que medo. Sí, amosaremos los vídeos. Los vídeos galegos más vistos que teñen. Millóns de visitas, ¿eh? Bueno, pues, ¿qué quieren que les diga? Estas son unas pocas historias que les estamos así adiantando, porque después tenemos muchas más. Música, humor, sorrisos... Ya saben, la nosa nube, un programa que hay que ver. Bueno, pues, ahora que estamos ya todos juntiños, ¿verdad? Sí. Cómodos en su casa, pues, tenemos que comenzar con una convidada... Que eu penso que cando vexan estas imaxes van lembrarla inmediatamente. Que hai anos facía Ana Quiro na Televisión de Galicia Tardes con Ana. Unha muller, como ven, pouco faladora e nada nada botada para diante. Bueno, dúas mulleres maravillosas aí vendo a Ana Quiro, pois é que un encóllese o corazón, a verdade. Bueno, pois esta muller é unha muller moi especial, porque destaca na súa vida por dúas facetas. Así que non vou decir máis que descubrila agora mesmo. Imos recibir con un forte aplauso a Gloria Lijó. Unos biquiños que sempre veñen ben, verdad? Unha muller tan enérxica como a ti. Que tal? Fais bueno, o que se pode. Fais o que se pode, non. Menuda historia, Lorena, ten esta muller. A verdad. É que estábamos aquí todos vendo... Non imos decir a idade? Sí, podela dicilo. Cantos anos temos? De música, Roy Casares, Silvia, esa voz melodiosa e divina. E nos agora imos facernos esta pregunta. Teremos un bo corte de pelo, Pili? Eu penso que está bastante ben... Sí? Sí, pero mellor podemos mellorar. Home, peiteadas estamos moi ben peiteadas, sí. Porque Tere, vamos, deixanos maravillosas. Pero o corte de pelo favorecerános. Sí, o mellor podemos mellorar casualmente. Temos aquí esta noite o mellor peiteador de toda España, Antonio Calvo. Señores, a túa creatividade. Qué placer, de verdade, terte aquí. Igualmente. Sí, bueno, non critiques o noso corte de pelo, por favor. Bueno, benvido. Y diciendo cousas parabéns para que Antonio diga, bueno, graciña, Silvia, non, é que é o mellor, é que é o mellor. E ademais, moitas veces se dirán, como un home que se apelida Calvo é peitador. A ver, porque a broma está... Aprobado con nota. Sí, muy bien, Fernando Freire, muy bien. Muy bien, gourmand de Freire, di que sí. Bueno, ahora tenemos una historia... Pois é moi bonita, é moi interesante, porque é un home que superou moitas cousas na vida. Sí. E teño entendido, Sonia, que unha delas é que é tartamudo. Pois sí, pero ninguén o diría, porque grazas á terapia el conseguiu falar con fluidez e decidiu converterse en coordinador en Galicia da Fundación Española de Tartamudos. Para que se fale dos tartamudos, máis a lo dos chistes, que xa está ben. Pois sí, xa está ben. Ele, Joaquín... Pulleiro. Acompáñanos. Benvido a nosa nube. Gracias. Como estar nunha nube, Joaquín? Pois estás moi ben. Estás moi ben, claro que sí. Eso sempre les digo a todos. Bueno, hai que ver a cantidad de historias tan bonitas que pasan pola nosa nube e importantes. Ainda que sexan anónimas as persoas, son historias importantes de exemplo e de superación. Bueno, oi... Sí. No, porque ti tes preferencia, Decía que efectivamente historias maravillosas que seguro que vostedes coñecen moitísimas e nos estamos desexando que as compartan co programa, así que, por favor, mándennolas ben por correo ordinario a Bando, San Marcos, en Santiago de Compostela, aquí a Televisión de Galicia ou nanosanube@crtvg.
Estamos.es. Estamos no Facebook, así ¡Hombre! Que dale ye a gústame o seguidnos no Twitter, echiade con nos, que nos encanta. Somos modernos, estamos conectados sí. con todas las redes sociales. Lo que queremos es que nos conten esas historias, sí. historias escritas con mayúsculas, ¿eh? Es verdad. No pequeñas, historias que digan, bueno, esta historia merece a pena tela aquí, la nosan. Yo traigo una. ¿Ah, sí? Sí. O protagonista é un rapaz que se chama Óscar García, que é de Barreiros, que é un amante do mar e todos os deportes que se poden practicar nel, e que hai algún tempo decidiu lanzar unha iniciativa porque estaba farto de ver as praias cheas de plásticos. Así que a través das redes sociais fixo un chamamento e hoxe en día ten milleiros de seguidores. Vexan. Praias que son nosas de ninguén máis. Bueno, agora imos cun tema que está moi relacionado... Perdón, é que os que veñen agora eu son fan deles. Ah, entonces, sí? Podería presentálos... Home, por suposto, claro, Deixesme si tal, facerlle un par de preguntas... Sí, después... sí. Bueno, iso nunca pido permiso, fago despois sí, igual. Sí. Podo presentálos? Home, por suposto, veña, todo teu. Señor... Non, quédate conmigo. Non, eu quédome. Quédate conmigo, así teño onde agarrarme. Novo sentido da palabra. Que medo. Señoras, señores, os que veñen a continuación son xente que seguro que vostedes xa os coñecen, xa os viron os videoclips. Eles coñen cancións populares, axeitanos o que é o xeito de aldea, e fan unhas cousas maravillosas. Temos con nós, atención, a Paramo Pictures o completo.